Pedras do Camiño é un dos laboratorios artísticos que forman parte de Mutacións Urbanas. Neste proxecto concreto, o que pretendo traballar son as capacidades transformadoras da arte contemporánea e como, mediante un cambio de material, produce tamén un cambio de significado. Partimos de elementos carentes de valor recollidos durante un paseo, materiais caracterizados por ter pouco valor e incluso en algúns casos con acción negativas. Todos coñecemos a expresión pedras do camiño como trabas, dificultades. Pedimos a realizar unha serie de moldes esas pedras para despois convertílas en bombóns. Desta maneira produciuse un cambio de material e tamén un cambio nas súas connotacións. Xa que aquelo que era feo, que non tiña valor e que recordaba pois algo pesado, algo dificultoso, convértese en algo máis relacionado co agasallo, co valioso, co premio. Está muy rico, sí. Después usamos plastilina para hacer un molde. Después con silicón. Después. Sí. Porque si. Si un de pintura di. Ah, está riquísimo. Plastiña, ¿eh? Muy que escapado. Un trabajo. Este punto que tenga artístico. Gracias. Un bombón. Recolleron esas pedras, fixeron os moldes e logo os bombóns. Están está ricos, eh? Forma de roca. Un bombón. Un suco de la Compostela y... Fixeron con chocolate. Están moi ricos. Gracias. Ah, que está moi rico. Está moi bueno. Sí, sí. Felicidades. Gracias. Gracias. Chao, chao. Chao.